Estou aquí con Adolfo de Abel Vilela, historiador lucense, unha das persoas que máis sabe da muralla, e considéroche tamén un amigo, Adolfo, moi agradecido sempre por todo o que me axudaches e axuda sempre a saber máis sobre Lugo. Hoxe, co 25 aniversario da muralla da Declaración Patrimonio da Humanidade de UNESCO, quero preguntarche a nivel persoal que significa a muralla para ti. Pois para mí significa moitísimo, porque eu nací na Rúa das Lóreas e durante 20 anos estive vendo a muralla, hasta vin cando se desmoronaba un dos lenzos interiores e apareceu a segunda escaleira romana, cando eu era un rapaciño, non? Bueno, en aquela época, pois, os rapaces tamén nos divertíamos subindo a muralla, non facíamos paseos por ela, pero si subíamos. En Lugo había 4 coches daquela nos anos 50 e entón polo ruido xa sabíamos quen era o propietario do coche. E, bueno, despois no San Froilán pois tamén había as carreiras de motos alrededor da muralla, é dicir que a muralla, pois, para a miña xeración, supoño, que foi pois un elemento fundamental no noso lecer. E como vives e sintes este 25 aniversario, estes 25 anos que xa pasaron dende aquela data tan especial e importante para Lugo? Pois con satisfacción, como é evidente, porque eu empecé a estudiar a muralla no ano 1972, cando se empezaron a eliminar as edificacións que había apegadas. Entón, pois, no decreto que declaraba de utilidade pública os edificios para podelos expropiar, no preámbulo pois, non dicía nada de por que apareceran esas edificacións. E entón eu, como investigaba nas actas municipales, de vez en cuando atopaba pois, algunha referencia a foros que se hacían dos espazos que había entre os cubos. E eso, pois, despois continuei con un libro que se titula 200 anos de obras de restauración na muralla de Lugo, fixen a primeira guía que editou o Ministerio de Educación e Ciencia, fixen outra segunda guía, e o libro, digamos, máis importante sobre a muralla fixeno e publicouse no ano 2009, por certo, quero decir que se vai reeditar para o ano que ven, e que haberá tamén un tomo máis con 1000 documentos. Pois moitas grazas, Adolfo, por todo o traballo que fixeches e faz por Lugo, por animarte esta entrevista e, o dito, por axudarme sempre en todos os meus proxectos. Pois gracias a ti tamén. Ata pronto.